Hoxe estamos aquí para celebrar a Festa da Palabra das Mulleres. A Festa da Palabra das Mulleres da Escrita. E polo tanto, hoxe un día tan especial que quedará marcado na historia para sempre. E non estou exagerando hoxe nada, porque ese banco que está aí fora recordará a cada persoa que pase que houbo mulleres, mulleres da escrita, mulleres da cultura, que decidiron alzar a voz para reivindicar os seus dereitos, facelo con intelixencia, con ideas, agrupándose, creando redes. Mentía cando con iso rompía o corazón, o meu corazón, o corazón do outra. A miúdo, pregúntome como acabou ela. Criamos ser altofalantes da verdade e cánticas ao ar desmesuradamente poderosas. Non éramos máis que tristes vítimas da dor de sempre, a da terra devastada. Foron as aves que inauguraron a danza do esgotamento. Desacelerou o seu bater de asa ata o ralentí. Despois frearon o voo e caeron. Estou facendo un índice e un mapa de min mesma, porque cada día que aínda pronuncias o meu nome, constrúesme outra vez. E eu memorízome, por se marchas sen dicirme como resolveras que eu fose. Resístome a ser unha muller diluída, unha muller borrada. Resístome a deixar de bailar no teatro do mundo. Eu, que aínda estou viva.